Berta, acá como correspondencias de arquivo, parte de una idea fundamental que é a doazón do arquivo documental de Berta Cácamo o Museo de Pontevedra. Para facer esta exposición arrancamos desta idea, da noción do arquivo, ¿no? Que non é unha noción que se empregue habitualmente nas exposicións retrospectivas. Bueno, pues esta exposición o que aporta fundamentalmente é ese diálogo, esa conversa, esa comunicación entre o traballo do obradoiro coa obra. Hai constantes referencias no que vemos nas mesas a obra que se ve nas paredes, ¿no? Es decir, non só bocetos, sino formas, incluso formas obxectuais, fotografías, etc., que conectan coa obra. Cada página que pasábamos dunha libreta ou dun caderno, cada debuxo que descubríamos nos caixóns das caixoneiras de Berta, era unha sorpresa, e maiormente unha sorpresa feliz. E naturalmente que encontramos facetas, bueno, que podíamos intuir dos procesos creativos e da vida de Berta, pero outras que para nós eran inéditas. Nos 90, ela aposta firmemente pola idea da pintura, que era unha idea que estaba un poquinho en decadencia, sobre todo porque a década dos 80 foron anos de unha forte especulación no ámbito da pintura. Que é o que aporta Berta? Pois o que aporta Berta é unha volta á investigación no ámbito da pintura, e para eso parte dun coñecemento profundo da pintura europea, sobre todo americana tamén, do século XX, ¿no? E a partir de aí ela empeza a consolidar unha linguaxe propia, unha pintura moi esencial, é unha pintura moi controlada cromáticamente, compositivamente. Asombra ver como estas pinturas se compoñen dende unha cualidade, digamos, do color e da composición mesmamente dita madura, que verdadeiramente é unha certa, digamos, continuación de algunas das investigacións dos pintores e das pintoras de momentos anteriores, ¿no? Que a obra dun artista non é exclusivamente a que se mostra a través dos cadros ou dos dibuxos, sino que a obra do artista comeza no propio proceso de ordenación, de colección, de reflexión, etc., que se fai ao longo de moitas horas no traballo do taller, ¿no?